tarde. Pois bo día a todos, benvidos a este encontro no que queremos facer lingua, no que queremos facer país, no que queremos facer patria ou matria, con esta ferramenta que é estructurante básica. Ben, vou ir abreviando porque, bueno, como o tempo se bota arriba, dixeron así que acelerase un poquinho. Empezo vos dicindo así moi esquemáticamente, tedes unha folliña aí xa queredes seguir significación do uso do galego na liturxia funeraria na carpeta, que é unha síntese do que vou dicir. Aí, moi rapidamente, razóns polas que todo isto sucedeu, que eu penso que é interesante telas en conta se se quere subverter o momento actual. Bueno, primeira, o argumentario flouxo que se deu tanto para afirmar como para combatir o uso de galego. O argumentario basábase en dúas cousas. Unha, que a lingua galega é unha lingua de peifocos. E iso reaccionábase contestando que non é. Eu penso que o argumentario, que non é, certamente, pero que o argumentario básico non debería ser eso. E despois tamén outro argumentario tiña que ver co que é a politización. A lingua galega é de independentistas, de filo de independentistas, etc. Creo que argumentar debe ir por unhas bases antropolóxicas moito máis serias, como a lingua é unha construcción persoal e social maravillosa que nos levou desde o terceiro século IV que empezarían as cousas a buscar fórmulas en galego hasta o século XIII que prácticamente era unha lingua con corpo e con forza. Ben, e iso é o noso ser, é unha estructura persoal, social, é un cúmulo de aportacións de millóns e millóns de galegos e galegas durante anos, séculos. Entón, esa é a gran riqueza que temos cultural, moito máis grande que esa catedral preciosa que temos aí. Postos a escoller, desde logo, a lingua ten moita máis forza, moito máis significado para nós, do moito significado que pode ter a catedral. Segunda razón, eu vexo na actualidade pouca paixón transmitida por autoridades religiosas e civis. Eu non vexo así, cando falan, cando tocan ese tema, que os vexas ardendo e motivando intensamente para que collamos en serio esta realidade. Non o vexo. Incluso no mesmo arzobispo. Porque hai que ver pasión ao falar e despois coherencia ao actuar. Vale, daría que falar. Despois, creo que tamén foi importantísimo a reacción conservadora da Igrexa despois do Concilio Vaticano II, que se traduciu nun Papa Xoán Paulo II, que está declarado santo, pero que meteu unha dinámica nombrando bispos, nombrando rectores de seminario, unha cadea de persoas moi reacia a todo isto, moi contraria casi a todo isto. É certo que no ano 75 o bispo de Mondoñedo Ferrol, Iglesia Araúxo, escribiu unha carta que foi moi famosa sobre a lingua en Galicia, pero despois eso non pasou a ser unha carta guía, que é o que pretendía para a Iglesia en Galicia. Ben, quero dicir que esa reacción é que facía relación tamén a referencia antes Vitorino, pois o clero novo, que foi froito desa fornada de Igrexa que mira para atrás, pois prácticamente non ten sensibilidade ninguna cara a isto. Pode falar ocasionalmente, pero como cousa así un pouco oficial, seria, en firme, non. Dubido moito, por exemplo, estou vos enseñando un libro de escritos de Miguel Anxo Araúxo Iglesias, ese bispo que foi de Mondoñedo Ferrol, reuniu aquí nun libro, xa editado, xa hai tempo, Edicións do Castro, que xa non existe, me parece, non? No 1996, me parece. Bueno, ten aquí un artículo primeiro que é Achegamento a unha ética da galeguidade. Este artigo debería ser de obligado estudio e meditación
por parte de todo rapaz seminarista que pretenda ser cura en Galicia. Estou seguro que durante todos estes anos nunca se abriron estas páxinas para ler este artigo con calma. Ben. Despois, outro aspecto que está moito de moda tamén, chamallo Papa Francisco a mundanidade espiritual. É moi creativo a veces na linguaxe o Papa Francisco. Mundanidade espiritual é querer darlle unha celebración non sei que, un halo de non sei que, pero resulta que facendo eso, por exemplo, permíteste despreciar a fala, a cultura, o home, muller humilde que tes aí morto diante. Esta é a mundanidade espiritual. Con apariencia de incumplo seriamente preceptos, por exemplo, evangélicos, que é o de apoiar, defender o débil, o pobre. Neste caso, a persoa, a lingua que vai no ser desa persoa. Ben, despois tamén é certo, non se elaborou nin puxo en práctica ningún plan de introdución do galego na liturxia. Fixéronse normas, déronse criterios no Concilio Pastoral de Galicia, fixéronse os materiais todos, hai leccionarios, hai o que, como dice o Vitorino, temos todos os instrumentos, pero non houbo, por parte da Igrexa Galega, un plan. Vamos a ver como podemos conseguir isto. Dunha maneira ordenada, como dicías antes tamén, tendo en conta que, bueno, hai moitos pros e contras que hai que ter en conta, pero algo que nos permita poder dicir imos avanzando, non imos avanzando, por que avanzamos, por que non avaliar, etc. Eso nunca se fixa. E así, malamente, se pode conseguir algo. Bueno, houve un intento en Mondoñedo, que foi Mondoñedo Ferrol, foi unha das dioceses con máis vitalidade nesto, un intento que se chamaba Boa Nova, que era ofertar moito material para que as comunidades, os curas que quixesen, tuvesen elementos, tuvesen instrumentos cos que poder facer isto. Despois tamén outra realidade é a diminución dos transmisores do galego. En parte por o mismo clero, é certo que houve clero, Vitorino e eu somos dous curas casados. Eu hoxe estou como cura, son delegado de Pastoral Rural da Diocese de Mondoñedo e teño exercicio de cura en 6 parroquias. Pero, bueno, é certo que moita xente desta, que estaba en vivo naquel momento, pois, por desacordo con esta línea así que estaba tomando a Igrexa, por razóns persoais tamén que houbo polo medio, pois abandonaron o que era o traballo na Igrexa. E despois tamén outra realidade moi viva. Eu estou ahora na parroquia, hai moitos enterros, por suposto, facémolos en galego sempre, e son enterros de xente de 90, a xente hoxe vive bastante, 90 e tantos anos, 80, 90 anos, 100 anos. E claro, eu digo, pois estes son os últimos transmisores do que é falar en galego nun contexto familiar normal, donde os fillos sabes que te falan en galego. E aquí son os transmisores porque, si os fillos están na aldea menos, a maioría está en vilas do arredor, os fillos falanlles, cando veñen os netos sí, pero xa ven que os netos, moitos deles, non todos, moitos deles, aunque aquela comarca, non se vivo na comarca da Badín, Vilalba, por ali, bueno, é unha comarca que mantén bastante a lingua, unha comarca en lingua, cando eu cheguei ali nos anos 79, quedei asorado, decimos ali asombrado, asorado, da riqueza lingüística que tiña aquela zona, en terminoloxía, en fraseoloxía. Bueno, pero unha cousa... Sabedes que é quedarse no seo da manta? Quedarse no seo da manta. Por exemplo, quedarme ante unha realidade, quedarme pasivo, dormido, quieto. E así como eso, moitísimo. Bueno, quero dicir, eses transmisores do feito de falar e de falar cunha riqueza preciosa, pois vanse. Nós recollemos, cando eu estuve ali 12 anos primeiros, na parede da cociña tiñamos azulejos e íbamos anotando cada día esta palabra, esta frase, e trasladámoslla despois á xente de lingua de Lugo. Pero,
con esa cousa de unificación do galego e que as particularidades non se valoran moito, pois igual quedan aí no esquecemento. Ben, despois tamén creo que é importante a designación de bispos non galegos. E non digo nada contra os bispos, normalmente é a reacción que encontran eles cando chegan a nosa diocese. O bispo actual de Mondoñedo Ferrol é Fernando, bueno, en principio ven con disposición de, pero claro, se chega, se encontra con que a xente que o rodea nunca lle fala en galego, ou, pois, di, aquí non fai falta, non fai falla. Ben, e incluso tamén o está pasando moito agora vir curas novos de fora, que incumplen o elemental que cando aquí en España, por exemplo, que era un país que mandaba moito misioneiro a África, a América, pois era condición imprescindible que tiñas que pasar un tempo longo de preparación na lingua, nos costumes, en conocer a realidade onde ibas ali. Aquí chegan un cura colombiano, un cura venezolano, o domingo seguinte vai a unha parroquia galega a dicir misa e punto, e non pasa nada. E creo que tamén é un elemento moi contrario a esta posibilidade de integrar o galego na liturgia. Ben, aínda así, eu estou con esperanzas. Creo que hai vitalidades novas no país. Si hai uns galegos que eran de máis de tipo rural, que eran o sostén do galego, igual ora ese peso estáse trasladando a espacios vilegos, cidadáns, onde hai xente nova, con conviccións cara ao país, políticas ou non políticas, unha clase ou doutra, que teñen claro que as cousas deben ser como deben ser. Vale. Deixo eso xa. Sobre eso ese punto que vedes aí, sobre a antropoloxía da morte, bueno, unha cousa, vou non ler para non me enredar máis e ser rápido. Bueno, nacemento e morte son dous puntos do misterio humano. Nacemento, o feito de vivir a vida, gozala, compartila, loitala, suaviza moito ese punto de misterio que ten todo o nacemento. Porque o ten, non? Entonces, ás veces pasa, a que viría eu este mundo? Cando a vida se fai amarga, temos así, pero en principio, ese misterio humano ante a vida resólvese dunha maneira para a maioría da xente positiva. Ben, a morte, está aí o misterio sin maneiras tan palpables de suavización. Todas as culturas xeraron formas de convivir con esta zona humana do misterio. Galicia, a xente en Galicia tamén. Este bispo que veu para Mondoñedo, Irmán Fernando García Gadiñano, dinos el que lle gusta que lle chamemos así, Irmán Fernando. Bueno, o primeiro a ver aquí, quedou asombrado da intensidade coa que en Galicia vivíamos o tema da morte. E o celebrábamos con iso que dicía Tori, misas, funerales, capodanos, etc. Ben, conocemos ben perfectamente. Eu penso que hai unha cantidade máximos en torno á morte enorme. Máximo tempo, máximos cartos, máxima xente, máximos curas cando había, recordades os maiores que hasta podía ir a un enterro 10, 12 curas, porque era unha maneira de... Vale. E a competencia era que enterro xuntaba máis curas. Bueno, vale. Ben, entonces quero dicir, esta era a nosa realidade ante eso. Hai elemento de calidad, eu penso. Por exemplo, a mesma Santa Compaña que decía antes Tori, ten o elemento de como vinculamos os vivos cos mortos e os mortos cos vivos, como siguen sendo unha comunidade única, vivos e mortos, mortos e vivos, que as formas igual un pouco raras da Santa Compaña, pero que no fondo apuntaban a algo bonito, fermoso e para a nosa fe cristiá tamén real. Ben, é certo que tamén en todo isto da cultura da morte hai moito de bombo, de quererse facer ver, hai moito de euros polo medio, de carto polo medio, non todo é así tan digno e tan limpo. Bueno, hai de todo. Ben, intento da Igrexa, a Igrexa intentou evangelizar a morte, intento
pero insistindo ata non hai moito no aspecto casi tráxico da morte, porque era hora de deixar este mundo. Pero tamén era o momento de dar contas. A Igrexa insistiu moitísimo nesto. A morte, acordadeos, o xuicio, o inferno, a gloria. Entonces era utilizar o medo como unha estrategia cara ao que era, en principio, fomentar os vos comportamentos, a santidade, o non pecado, etc. etc. Ben, eu penso que hoxe este medo o máis alá desde este punto de vista, eu polo menos non o percibo para nada na xente. A xente non ten medo. E se ofrece unhas misas, ou dúas ou tres, pola persoa difunta, non é porque teña medo que se vai condenar e a ver si así. Non é por eso, é fundamentalmente por manter a memoria, o recordo, o agradecemento. E con eso, pois, bueno, parece unha cousa moi bonita, moi cristiá tamén, sabendo que a morte, o morto, pois, para nós, está nas maus de Deus que quere máis a misericordia co xuízo. Ben, estamos neste momento nas comunidades parroquiais, rurales nas que eu estou, penso que é bastante xenérico, era isto, vivir un pouquiño de tradicións vellas, vivir de esta superación do que é a morte, non como xuicio, condenación, sino dunha maneira, eu penso que no fondo se dubida moito que haberá, que non haberá. A xente a veces tradúceche cunha palabra que a min gustame moito, porque igual, cando faz moita teoloxía, despois vas ver, pero a ver, de todo eso que a xente resumiu nesto tan sencillo, algo hai. Algo hai. E esta convicción téñena. Alguén hai. Bueno, se a eso lle añades, bueno, pois é alguén misericordioso e que ten capacidade para implementar vidas, pois mira, xa está. Vale. Tamén está agora en xogo co que é a realidade da eutanasia, que a mí parece unha palabra moi bonita. Sabedes que por parte da Iglesia hai certo rexeite deste vocábulo, non? Eu creo que unha eutanasia completa, con todos os elementos que serían elementos integradores de unha eutanasia, sería un traballo a realizar tamén desde a Igrexa, cara encher de vida e de autenticidade o que é o momento da morte. Ben, os pasos desta eutanasia, eu diría estes 4 ou 5. Ai, que me pasei aquí. Bueno, por exemplo, aceptar a nosa fragilidade, integrar a morte no noso credo vital, que moitas veces sabemos que a cultura de hoxe incluso hai a pretensión de que chegará un momento en que non morramos, non sei, pero desde logo que se tapa o posible o feito de morrer. Preparación cara á morte cando asomo un poquinho as súas patiñas. Se estou moi grave, se teño un cáncer tal, se me din que eso non hai, bueno, pois, vale, o normal é que nos preparemos para ese tránsito, para ese pasamento que dicía Tori. Lóxicamente, cuidados médicos serios e exigilos, se non nos los dan. Acompañamento afectivo, sobre todo da familia, que moitas veces, por circunstancias laborais, etc., parece que arrinconamos o velliño ou a velliña que morre. E despois un acompañamento espiritual que digo que pode ser relixioso ou non relixioso. Incluso de ningún credo. Pero un acompañamento espiritual porque non é doado facer ese pasamento. Ben, pero canto me queda? Sí, non vou isto, sí, nada. Vou acabando. Digo, se antes vos dicía un pouco as razóns polos que sucedía o que sucedía, penso que o remedio sería cambiar esas razóns pola contraria, non? Ben, hai un lema do Papa Francisco tamén que el puxo nesa encíclica primeira, o gozo do Evanxeo, o tempo é superior ao espazo. Quer dizer, invitándonos a que fagamos programación, a que teñamos claro un obxectivo e vayamos marcando pasos, aunque sean mínimos, pero que signifiquen, desde a valoración nosa, que signifiquen un avance progresivo.
Despois, outro criterio que a nós, eu cando cheguei ali no ano 79, nasquelas aldeas casi de Abadín, beira do Xistral, Montouto, Labrada, Romariz, bueno, vimos que era unha cousa moi efectiva o que se chama hoxe desde unha linguaxe feminista, o que é o empoderamento. Transmitirlle á xente que eso que tiñan eles era un tesouro precioso, que tiñan falando galego, que tiñan un valor e un mérito e unha capacidade extraordinaria. Non? Que eso podémoslo complementar co que decimos hoxe, desde o saber así científico, de que educarse, por exemplo, en dúas linguas é unha riqueza extraordinaria. É abrir, desde o comenzo, desde a infancia pequeniña, abrir o cerebro a unhas posibilidades enormes. Ben, e despois xa, por suposto, o de a capacidade que nos dá para relacións internacionais incluso. Vexo tamén moi importante complementar o material en papeles. Na igrexa usamos moito de papeles, de palabra e de papeles, palabra e papeles, palabra e papeles. E hoxe a xente non está nin por moita palabra, nin por moitos papéis. Está moito pola imaxe. Xa vos comentarei despois un cambio que se deu na parroquia de Chantada, capital vila, quero dicir, pero a central, a este respecto, con estas cousas. Despois, crear dinámicas grupais a nivel galego na igrexa estánse dando, me pareceme moi importante. Hai delegacións de pastoral funeraria que se xuntan, todas as de Galicia, delegacións de Cáritas que se xuntan. Fomentar todo eso pareceme moi importante, porque é permitirnos crear corpo, como a igrexa, corpo fiel á nosa propia realidade, que somos algo diferenciado, non contra ninguén, pero somos o que somos, e somos orgullosamente o que somos, aunque sea tamén cheo das nosas limitacións. Ben, isto estáse facendo, e eu penso que pode dar xogo, sempre cando esas reunións pois renuncien tamén, porque hai algún delegado, non sei que, e renuncian a falar en galego, que tamén se pode dar e tamén se dá ás veces. Ben, acompañar o traballo este de promoción con material, con documentación, que hai moitísima documentación. Falaba da revista, eu, desde o ámbito que nos vemos na revista Irimia, que se sal, na revista Encrucillada, que ten tamén desde o ano 78. Non. 77, eso. 237 números fielmente. Bueno, despois, escritos como este, do bispo de Ourense, e ten aquí varios, non só este. Ten a mesma carta esa sobre a lingua galega, ten outro escrito sobre a situación da lingua galega, que é unha conferencia que deu alá en Buenos Aires. Ben, hai moitísimo material, e igual unha maneira sabia de ilo convertindo, de mandar ler igual non, pero se quitas un pedaciño, pos nun rótulo, pos ali a porta da iglesia, ou, bueno, hai maneiras de ir creativamente fomentando isto. Ben, vale, sí. Bueno, este é un libriño, precisamente, de materiais, o libro da vida, de materiais recollidos para cantos, poemas, reflexións, pregarias, para acompañar a celebración da morte en galego. Vale. Despois, xa acabo, despois, importancia do talante da persona que seña cura ou non cura, que anime a celebración. Non se consigue todo, non se consigue crear unha empatía cara á celebración que se fai, si únicamente digo por falar en galego, non. Pero só falas en galego, e eres un tostón, e non respetas a xente, te por aí outras cousas, péganche unha patada no cu e mándate por aí. Evidente. Ten que ser todo un conxunto de, tamén como se queres que a celebración en castelán sea acollida, cousa que non se está conseguindo para nada na iglesia. Nas iglesias hoxe están prácticamente baleiras. Dicíamos o bispo noso en Ferrol, unha gran iglesia pilar, unha iglesia enorme. E dicían, mira Manolo, pois non vos queixedes aquí 4, 5, 6, 8, 10 persoas. Un domingo, nesa igrexa que é enorme, non a coñezo, pero pode haber 18, 20, 25 persoas en Ferrol, o cual tamén nos quere dicir que non é só cuestión do galego.
o que... Non, hai outras cuestións por aí tamén moi serias de fondo. Vale, e despois, ben, algúns exemplos en Chantada, coméntovolo. Eu son natural de Chantada, vou por ali de vez en cando. Chantada era unha vila señorita. Eu criei malí, despois desde pequeno, quedei orfo, andei polo mundo, pero... Ben, era unha vila de señoritos, onde estaba así, ben, bueno, normal, eu penso que naquele tempo, despois franquismo, pois eso era a lei de vida desas vilas. Entonces, sempre en castelán. Chegou un cura, que haberá, 10, 12 anos, Manuel Areán, da zona de Lalín, unha convicción en galega total. Galega non de partido, esa que é unha cousa moi importante, que tamén se falou desto nun artigo de Encrucillada, ese galego matricial, que é unha cousa non partidista, sino unha cousa que afecta a todos e que é o ser de todos, non? Bueno, pois este señor, bueno, un detalle, por exemplo, na torre da Iglesia Nova de Chantada, unha torre alta, ten unha bandeira galega non de partido, unha bandeira galega, o copón, etc. Está ali sempre. Ben, este, desde o primeiro momento, posibilitou e facilitou o uso do galego. Hoxe está absolutamente normalizado naquela parroquia e incluso nas parroquias das aldeas do arredor. Ben, claro, é a voluntad, pero é tamén o plan, o proxecto, o que vos dicía ao principio. A ver, como consigo isto? Que pasos vou dando? E, por exemplo, para salirse do papel e da palabra, pois o que fan agora tamén bastantes, bueno, non moitos, pero ter ali un panel grande, porque a xente pode lle costar, as contestacións van estando en galego, podes ver e tal. Hai, a veces, pon pequenos vídeos en castelán, pequenos vídeos en galego. Bueno, eu quedei asombrado, dixen, bueno, este vai se levar un fuciñazo aquí, pero non, a xente foi entrando, porque aparte do tema do galego, ten outra serie de características que o fan amigable, que o fan familiar, que o fan querido. Por iso tamén hai que ter estrategias, non é só aí vou eu co galego e tal. Bueno, despois tamén algo así, por exemplo, en Fornelos de Montes, conozco ali un... Agora, a miña memoria xa hai anos que non me acordo o nome. Era un cura así moi dinámico, novo, pois tamén fixe unha revolución extraordinaria. En todo o concello, que é un concello pequeno, unhas cuantas parroquias, levabas todas, totalmente en galego. E a recepción por parte da xente é absolutamente aparente. Eu supoño que haberá resistencias, normal. É unha palabriña na máis e acabo polo tema de que a realidade, pois hoxe xa non é dicir nacemos en galego, criámonos en galego, como non me vas a enterrar en galego? Claro, hoxe poden dicir, non, é que eu non me criei en galego, eu nací en castelán, criei-me en castelán, e por que tú me vas a enterrar en galego? Entonces, quero dicir que tamén hai que saber manexar, como dicías tú antes, estas situacións con prudencia. O igual se é unha comunidade así, ou é un caso así, bueno, pero sí que sempre pode haber algún elemento que nos permita transmitir que, mira, vale, a túa realidade é esa, pero formamos parte dunha colectividade, e ese formar parte dunha colectividade diferenciada pódese facer ver pois dunha maneira sencilla, por ler unhas preces en galego, por ler unha parte da celebración en galego, e respeto e máis, non sei, pouquiño a pouco, sempre desde esa cousa de transmitir o orgullo do que é, o orgullo do que somos. Bueno, é a túa situación esa, que non falas galego, pois moi ben, pero mira, temos aquí unha cousa bonita que ojalá, e a veces así, con pasiños humildes, pero con eso de que o tempo é superior ao espacio, que dice o Papa Francisco. O proxecto, a idea, quero chegar ali, pam, vou conseguindo. Eu creo que se traballa así, que se pode subvertir moito a situación. E nada máis.